Deste suceso en Porriño que a verdade pon a pel de galiña. 4 persoas que estaban traballando en situación de escravitude nunha obra na localidade, unha situación da que se decataron os propios veciños. Prometéranlles 80 euros ao día como obreiros, pero a súa realidade rematou por ser moi diferente. Traballaban durante 13 horas ao día, malvivían no lugar das obras e pasaban fame xa que nin sequera chegaron a cobrar. Esta era a situación de escravitude na que se atopaban desde hai 3 meses 4 traballadores estranxeiros sen papéis que foran traídos ao Porriño desde Madrid para construir vivendas de uso turístico. As condicións neste baixo eran insalubres e inhumanas. No mesmo sitio no que traballaban tiñan que vivir e dormir sen ningún tipo de condicións hixiénicas, sen cuarto de baño e tendo unha simple villa con auga, un colchón e 2 sofás. A súa xornada laboral empezaba ás 8 da mañá e finalizaba ás 9 da noite. Segundo a Garda Civil, os prexudicados sufrían esta situación desde agosto e sen cobrar diñeiro algún, motivo polo cal estiveron sen comer ata 5 días. Durante a súa estancia, unha cómplice leváballes bolsas de comida. Ao parecer, tamén había xente que lles axudaba por caridade. Pero como se descubriu esta situación? Pois foi a través dunha denuncia que se presentou o pasado 17 de novembro ante a Garda Civil alertando da situación. Os obreiros alegaron que chegaran ali nun tren pagado pola persoa que os contratou e que unha muller foi que nos recolleu no tren e os acomodou no Porriño. Precisamente son 2 as persoas que están a ser investigadas por estes feitos, atribuíndolles delitos contra os dereitos dos traballadores e de trata de seres humanos. Un deles é un home de 56 anos de Pozuelo de Alarcón con antecedentes policiais. A outra persoa é unha muller de 54 anos, veciña de Santiago de Compostela, acusada de colaboradora. A investigación, polo momento, segue aberta. Inhumano e terrible. Ángela, estivemos aí en Porriño e lograches falar cun deses veciños que deu a voz de alarma. Ángela, contanos. Compañeiros, pois este é o portal do baixo no que se detectou que había traballadores ilegales. Miguel, vos os veciños xa o sabíades? De sobra. De hecho, xa estaban máis que avisados todo o mundo. Concello, policía, pero nada. Un día por outro, hasta que saltó la liebre. Un chavalito estaba aí sentado en el banco, pobriño, sin poder dormir, sin poder comer, y entre los vecinos hicimos ahí una recoleta para poder darle algo, y después apareció el promotor y lo forzamos un poquito a que le pudiera dar que pagarle el billete para marcharse a Madrid, y fue así. Forzamos un poquito entre todos los vecinos, él pagó el billete y hasta ahí ya no sabemos más. Sé que esta mañana ha estado aquí y poco más. Claro, porque vos notabades que botaban todo o día coas obras. Todo día, desde las 8 de la mañana hasta las 9 de la noche, con un compresor a gasolina, que ya no sé cómo pueden dejarlo funcionar, estando debajo de unas viviendas, no lo entendemos. De hecho, él ya está súper avisado, porque nosotros tenemos problemas con él porque quiere abrir unas ventanas hacia un patio común, es decir, una piscina que tenemos comunitaria, y ya está él alertado, y él sigue, y al final pues saltó la... Claro. E aquí dentro, claro, entendo que vivían aquí, non hai baño aquí dentro. No hay baño, eso seguro, porque de hecho el agua llegó al garaje, tengo fotografías del garaje, se les ha venido a avisar, y claro, los chavales pobriños decían que no tenían donde bañarse ni tal. Entonces... Pois esta era a situación, todos os veciños eran coñecedores, avisaron varias veces ao promotor, pero non foi hasta que un pobre rapaz que non podía dormir, nin podía comer e o forzaron a volver á súa casa, pois non se fixo nada por esta situación. Grazas, Ángela. Pois, sinceramente, a única nota positiva nesta historia, non sei que están pensando vostedes da casa, pareceme a solidaridade eses veciños, non? Que polo menos non se quedaron quietos ante a evidencia do que estaba pasando aí e puxérono en coñecemento das autoridades que iniciaron esta investigación, Alejandro, que sigue aberta, pero este señor de Pozuelo de Alarcón que está batendo deste xeito a esas persoas, a que se pode enfrentar? Pois unha situación penalmente moi relevante e grave, porque aquí pode, polo menos, 3 delitos, polo menos. Trata de seres humanos, que ten pena de ata 8 anos de prisión. É certo que é unha modalidade moi específica e hai que acreditar se trata, pero que seguro que parece que hai é unha imposición de condicións laborais abusivas.
con aproveitamento aparte de situación de necesidade. Este tipo de delito Sí, porque estaban en situación irregular, non tiñan papéis, non? E aparte, con ánimo de lucro, evidente, e demais. Non? Aquí a pena do 311 do Código Penal vai de 6 meses a 6 anos, que pode ser na mitade superior cando hai unhas circunstancias graves, como pode ser poñer a xente en risco de saúde e demais. É dicir, unha cousa nada favorable. E, por suposto, o 318 bis, que é o que castiga aquel que promova o tráfico ilegal de persoas, é dicir, axudar a alguén a permanecer en España en contra da normativa laboral. Para o traballador é unha mera infracción administrativa, pero para o empresario que fai ese tráfico ilegal de persoas pode ser un delito con unha pena de até outro ano de prisión a maiores, porque son aparte de delitos en concurso de normas, de delitos, co cal moito máis grave. Pois pareceme, Jesús, que caía todo o peso da lei, non? Contra esta persoa e esa muller que tamén actuaba de cómplice, non? Sí, totalmente. Ademais, as vítimas neste caso están en situación moi vulnerable, non? Porque sempre pasa, isto é a dificultade tamén moitas veces para detectar estas situacións, non? En este caso, pola solidaridade dos veciños e a colaboración pode ser máis fácil, non? Pero outras veces non pasa, é moito máis difícil, por exemplo, en casos de explotación sexual, non? Mulleres que veñen aquí enganadas e tal son explotadas, mulleres ou neste caso homes sen arraigo, mellor en España, e que para que eso saia a luz é moi difícil. Pois sí, terrible aproveitarse desas persoas e, por certo, falando de xente que se aproveita da necesidade da picaresca terrible, ollo que está destapando a Policía Nacional en Alicante, que fala xa de que son casos minoritarios, pero persistentes ao longo do tempo, de persoas, aí o están vendo, que finxen ser menores en recursos e que as súas propias familias, non, Pablo, pois dende Marrocos impulsan a chegar ao noso país a ocupar prazas que en teoría deberían estar destinadas para nenos que sí están nunha situación de desarraigo e eles acaban aproveitándose, non, desa circunstancia. Claro, con que fin? Pois estamos ante o panorama de sempre, decirse, todos sabemos que moitos menas, moitos menores non acompañados chegan a España gracias, digamos gracias, entre comillas, a esas redes de tráfico de persoas que existen e que teñen un lucro importantísimo, pois tamén agora estamos vendo novas modalidades de persoas que optan por enviar aos seus fillos que probablemente estén a piques de cumplir a maioría de idade para que a cumplan aquí en España e a partir de aí obter pois eses beneficios en forma de axudas ou poder tramitar os papéis para a nacionalidade española. Todo o que se move detrás do tráfico de persoas, que en realidade é do que se trata, é francamente noxento. E non sei.